honrados na vila, roubaronme tanta rancura que eu tiña, botaron o estrume nas galas un día, a roupa de cote puñeron mentiras. Nin pena deixaron en donde eu vivira, sin lar, sin abrigo, morei nas cortiñas, os rasucas debres, dormir nas campiñas, meus fillos, meus anxos que tanto eu quería, morreron ca fame que tiñan. Quedei deshonrada, murcharonme a vida, fixeron un leito de toxos e silvas, e tantos raposos de sangue maldita, tranquilos nun leito de rosas dormían. Salvádame, oh xueces, berrei, tolería, de min se mofaron, vendeume a xustiza, bon Dios, axudaime, berrei, inda, tan alto que estaba, bon Dios, non me oíra. Entonces, cal loba doente ou ferida, dun salto con rabia piñei a fouciña, rondei pase niño, ne as ervas sentían, e a lúa escondíase e a fera dormía, cos seus compañeiros en cama mullida. Mireinos con calma, e as mans estendidas, dun golpe, dun sollo, deixeinos en vida. E ao lado, contenta, senteime das víctimas, tranquila, esperando pola alba do día. E entonces compreuse a xustiza, e un eres e as leixes na man que sería. Miña santiña, mal me quixere, quen me aconsella que tal fixere. Mans de señora, mans de fidalgueiras, teñen todiñas as costureiras. Bocas de reina, corpo de Deu, sedas de gorne ao trofeo, fuxir da lama que naceu nela. Dios te perdone. A situación actual. Non obstante, do que 673 millóns de persoas sofren de alimentación insuficiente, segundo datos da FAO. Miles e miles de crianzas moren de fame ou desnutrición severa. Como definir, entón, esta especie humana que dicimos? Tembra o neno no húmido pórtico, de fame do frío, ten o sello, o seu rostro de ansia, e mentras que ele dorme, que noutras terras ten que buscar pan. Segundo o CEA, 7 persoas migrantes e refugiadas ante os nosos ollos. Genocidios en Gaza, Sudán, República Democrática do Congo, Nagorno-Karabaj, Nigeria, Etiopía ou a China. Vítimas da fame e de todas as posibles formas de violencia.